Hoxe aquí detrás houbo miles de docentes que estaban loitando polos seus dereitos. Non pedían nada do outro mundo porque o que estaban exixindo era que se lles devolvera dereitos que tiñan hai nada, é dicir, dereitos roubados. Eses miles de docentes agora mesmo están vendo como a Consellería de Educación está dicindo que houve unha participación na folga do 14,8%. É moi curioso tamén darse conta de que esa mesma porcentaxe foi a que anunciaron no ano 2023, cando o profesorado estábamos loitando contra o suposto acordo de melloras. Dúas cousas relacionadas con esta porcentaxe do 15%. A primeira, cos miles de docentes que estabades aquí, debía de ser todos os que fostes na folga de hoxe, porque eu penso que aquí había un pouco máis do 15% do profesorado, pero bueno, vos xa o vistes. E a segunda cousa que vos quero comentar é que se houve a mesma participación no ano 2025 que no 2023 na folga, iso quere dicir que a Consellería de Educación leva 2 anos de aplicación do suposto acordo de melloras, 2 anos de aumento de profesorado, 2 anos de reducción da burocracia e todo segue absolutamente igual. Polo tanto, era todo unha mentira e propaganda que é o que saben facer. Nada, mirad, agora ides ter que ver aquí o meu careto un cachiño porque a mí non me gusta manipular. Entón, se corto aquí o vídeo este que estades vendo por aquí abaixo, estaríame deixando a centos, miles de docentes que non se irían no vídeo. E xa digo, non son de manipular, así que nada, a mirar para min un pouquiño mentre remata este vídeo. Vémonos nas próximas movilizacións.